O Concello Noiés acollía esta mañá o acto de presentación do primeiro Congreso Internacional de Criminalística Aplicada. A actividade a celebrar do 19 ao 21 de outubro reunirá as máis destacadas figuras en investigación criminal de diversos ámbitos. A iniciativa está incluída dentro dos actos do 850 aniversario da vila. Vamos a traer a los primeras figuras en el campo de la criminalística. Muchos de ellos es la primera vez que pisan Galicia y dentro de Galicia van a venir a Noia, ¿no? Uno de ellos es el coronel Pedro Baños, fue jefe de contrainteligencia del Ejército Europeo, es una de las máximas figuras en geoestrategia, es un asiduo de los medios de comunicación, muchos de los ponentes son un perfil muy mediático. O alcalde noiés Santiago Freire agradeceu o xesto da organización deste congreso de ter reparado en Noia para poder celebralo, xa que supón unha excelente oportunidade para dar a coñecer o municipio. Sentímonos moi honrados de poder celebrar este primeiro Congreso Internacional de Criminoloxía Aplicada. Estamos seguros, se así o teñen a ben os organizadores, que esta sería a primeira edición, pero tamén pretendemos contar con vindeiras edicións. Esperamos que a asistencia sexa masiva e que os veciños de Noia aficionados que queiran participar pois van a ter a súa disposición a información necesaria para poder participar na mesma. O congreso que se desenvolverá tanto no Coliseo Noela como na Sociedade Liceo de Noia, entidade que colabora tamén no desenvolvemento desta iniciativa, iniciarase o venres 19, co acto de apertura oficial e a entrega de medallas ao mérito profesional e académico. Entre as persoas e entidades galardoadas atópase a Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, ademais de integrantes dos corpos e forzas de seguridade e tamén da xudicatura ou académicos, todos eles con perfís profesionais sobresaíntes.